Medio cento de establecementos, tanto comercios como de hostalería e restauración, participan na campaña do Día do Pai que promove a Asociación de Empresarios de Ribeira. Dende mañá e ata o día 19 de marzo, os clientes que realicen compras en calquera destes negocios poden rexistrar o seu ticket a través dun código QR na web da entidade e entrarán no sorteo dun premio de 1.000 euros a gastar nun só día. Pois bueno, esta é unha campaña que xa o ano pasado quixemos incluir con un premio de 1.000 euros para que tamén, digamos, o Día do Pai pois tamén teña digamos, esta aposta para poder gastar 1.000 euros durante un día nos comercios e hostelería e restauración de Ribeira, non? Unha campaña que vai a durar desde o día 6 ao 19 de marzo, no que, bueno, en este ano estamos tamén un pouquiño asombrados pola participación que temos, casi 50 participantes a nivel de hostelería, restauración e comercio. A Xunta de Galicia e o Concello de Ribeira colaboran con esta campaña que busca dinamizar o tecido comercial nunha época que adoita ser de baixo consumo. Con este fin, o Concello segue tamén a adoptar medidas para facilitar a afluencia de clientes, como a rebaixa de tarifas no parking do Centenario. Dentro do Concello de Ribeira, pois tamén estamos facendo grandes apostas, non? Como esa municipalización do aparcador do Centenario, que habilitamos xa tarifas reducidas para aquelas persoas que deciden vir a Ribeira pois a traballar, comprar ou simplemente dar unha volta, pero tamén con bonificacións adicionais para as persoas que deciden comprar no noso comercio. En ese sentido, quero lembrarlle ás persoas e a todas aos visitantes que chegan a Ribeira que estacionar o seu vehículo no aparcadouro Centenario custa nada máis que 1,50 €. 1,50 € que ademais está bonificado pola Asociación de Empresarios do Concello de Ribeira se compras nas nosas tendas e consumes nos nosos restaurantes. Neste sentido, os clientes que participan na campaña dispoñen de media hora de estacionamento gratis con cada compra nos aparcadoiros do Centenario e da Praza de España.